At Arizona State University, we're bringing world-class education from our globally acclaimed faculty to you. Ranked #1 in innovation for 10 consecutive years and #2 among public universities for employability. ASU isn't just ahead of the curve, it's creating new paths to success. Earn your degree from the nation's most innovative university. Online, that's a degree better. Explore more than 300 undergraduate, graduate, and certificate programs at asuonline.asu.edu. Olha ao meu lado na rua desperto, rostos à espera de alguém, bocas caladas tão perto, deserto, nas cidades de ninguém. Há no pocio desta vida silêncio de quando nos vemos. Dende Gali chega Rescate en Audio. Recuperamos os clásicos da nosa Lix. A vida ven as orellas. Cal será o libro que chega hoxe a nós? Hola a todos e todas, o meu nome é Miguel Alonso Diz, é para mí un placer participar neste Rescate en Audio. De feito, quero darlle as grazas a todos os compañeros e compañeiras de Galis por esta iniciativa, en especial a Leonor Mazaira, porque eu penso que os libros teñen máis de 3 meses de vida, que o que escoitei nunha ocasión a un escritor. E poder recuperar pois estas lecturas que forman parte de pois é sempre un placer. Neste caso, o libro que quero traer aquí a falarvos a todos vos é Vaya Tropa, de Antón Cortizas. É un libro de poesía maravilloso, o que, bueno, e de xogar. Eu teño xogado moitísimo nos xogadoiros de poesía, pois con ese espello, con ese feito de colocar as letras dun lado de outro, con estes xogos de palabras, non? Que tamén se lle dan ao mestre Antón. Bueno, non quero desvelaro moito do libro, simplemente que vos acheguedes, e sí que é de poesía, porque, bueno, é un libro que eu teño regalado en aniversarios. De feito, é un libro do ano 2011, a primeira edición, que teño agora mesmo na mão, ainda que, bueno, creo que son 3 ou 4 exemplares diferentes, porque é un libro que emprego, e de feito nos xogadoiros, e de feito que agasallo, non? En aniversarios e tal, e que xa me teñen dado as grazas por facelo, porque a xente o escoitar que un libro de poesía a veces, pues, bueno, como que teñen algo teñen respeto, non? Gustará os nenos, as nenas, disfrutará con el, pues claro que gozan. É un libro moi divertido. E de feito eu que quería contarvos aquí, un xito breve, que gracias a este libro, bueno, eu coincidí nos premios do Zoco, gañara unha das fillas de Antón Cortizas, pois un dos premios. Ela non puido vir a recollelo, claro, estaba ali, pois participaba naquel acto en Carballiño, na Iso dos Poetas, e alguén apuntou que aquele é Antón Cortizas, non? Afirmou. E claro, eu preguntei a Antón Cortizas, buscando esa confirmación ao que os meus ouvidos escoitaran. Respostáronme afirmativamente. Nada, fun correndo onde a el, que eu, bueno, eu pensando, non sei se este home pensara que en este tolo que ven cara a min, e fun cara a el, pois, simplemente para mostrarlle a miña admiración, non? En plan fan, porque eu en realidade son lector antes que escritor, e de feito podo deixar de escribir en calquer momento, pero o lector nunca vou deixar de ser. E é unha persoa que, bueno, admiro moito a súa obra. Neste caso estou falando de Vaya Tropa, non? Pero non sei, Érase unha vez a Quimbamba, é un libro tamén delicioso de poesía que recomendoume no seu tempo Fran Alonso, bueno, Lápiz de Rosalía, ten moitas obras, non? O Grito das Illas Lobeiras, non sei, falo así de cabeza. Pero neste Vaya Tropa para mí é un libro moi especial, porque a través de dil, non, dos xogos, tiña disfrutado moito co libro. É un libro que para mí está moi vivo nas miñas mans. Claro, poder transmitirlle todo o que sentira co libro Antón Cortizas de primeira mão, pois foi fermosísimo. Logo, a través diso, pois xa un día fun eu a facer unha contada a unha das bibliotecas do Leiros. El achegouse ali, participou asistiu na mesma, e bueno, foi aparte unha contada destas maravillosas que hai o ambiente de comunión con todos os nenos e nenas, con a rapazada máxica, entón que non me recordo inesquecible. Logo, ademais, claro que fomos a tomar un café, eu levaba pois 2 bolsas cheas de libros e tal, para que dedicase para miñas fillas, e tamén para a miña muller e para min.
bueno, tivemos unha conversa na que bueno, para min atopei, pues, cando atopas almas que están feitas da mesma materia. Posteriormente fixo o limiar de un libro que escrito por min, ilustrado por Luz del Oso. Bueno, son estas cousas que van fiando as xeracións, non? A mí primeiros gustaba moito nese sentido, non? Porque son importantes, se van fiando almas nun proxecto mesmo que neste caso é o da escrita e a lingua galega e Galicia. Nada, é o que quería compartir con vos, con un pouco a miña experiencia, estas historias que están fora do libro, non? Historias en ámbito persoal, porque, bueno, logo viu estar con el, presentación do viño, pues, comer con il, compartir todo isto, para mí pues, son agasallos da vida. Todo partiu da lectura, do inicio da lectura e da admiración, non? Primeiro no libro e logo esa admiración ademais a persoa, que eso é fermosísimo. Entonces, con Valla Tropa, anímovos a que vos acheguedes a ele e disfrutedes da poesía e da escrita de Antón Cortizas. O mais belo livro por vir